Hoxe realizouse o Consello da Xunta e o presidente en funcións, Alberto Núñez Feijóo, marcou o calendario para a elaboración dos orzamentos que prevé aprobar o Consello no 1 de decembro. O presidente da Xunta en funcións, Alberto Núñez Feijóo, marcou o calendario para a aprobación dos orzamentos autonómicos do 2017 con dous grandes fitos. Na primeira xuntanza do novo goberno, aprobar o proxecto de lei de teito de gasto e no Consello do 1 de decembro, previsiblemente, dar o visto e prace ao proxecto de lei dos orzamentos para que poida comezar a tramitarse na Cámara o antes posible. O Goberno autonómico en funcións foi adiantando o traballo, pois leva semanas traballando nun borrador dos presupostos e a principios de setembro aprobou un teito de gasto provisional para o próximo ano. O presidente lembrou que naquel Consello tamén se pediu un acordo dos grupos políticos do Congreso dos Deputados para deixar gobernar as comunidades autónomas. Seguimos a sentar as bases institucionais precisas para o crecemento económico de Galicia e para a estabilidade política do país. Aproveitando que os grupos políticos nas Cortes acaban de aceptar e de reformar a Lei de Estabilidade, e, consecuencia, que xa temos coñecido os obxectivos de déficit público para o ano 2017, que é o 0,5% para as comunidades autónomas, hoxe o Goberno en funcións marca o calendario para a aprobación dos presupostos orzamentos do ano 2017. Orzamentos que, como saben, levamos traballando desde fai semanas. A tal efecto, o Goberno en funcións o que propón é que no primeiro Consello da Xunta, despois da investidura, aprobemos a Lei de teito de gasto. E que no entorno do primeiro Consello do mes de decembro remitamos á Cámara o orzamento do ano 2017. Significa, pois, que o Goberno que vai a tomar posesión despois da sesión de investidura non tardará meses en aprobar os presupostos, senón que tardará semanas en que esos presupostos queden aprobados e se remitan á Cámara para a súa tramitación e aprobación no seu caso. Este é o calendario que hoxe nos comprometemos para que o Goberno que saia empece con deberes de calendarios concretos para a estabilidade política que neste momento estamos disfrutando en Galicia. Os orzamentos seguirán a senda trazada do Plan Estratéxico ata o 2020, Guía da Economía Galega, aínda que poderá ser actualizado en funcións das previsións económicas. Este documento incluirá os seguintes indicadores macroeconómicos: o Produto Interior Bruto, que se prevé que medre un 2,3% en 2017, igual que a media nacional, e a taxa de paro para a que se calcula unha baixada interanual de case 2 puntos, que situaría a Galicia no 15,6%, 2,2 puntos por debaixo da estimación para o conxunto de España. Feijóo avanzou que lle pedirá ao Parlamento Autonómico que tome como prioridade a tramitación dos orzamentos do 2017. Con este calendario, concluiu, cúmprese o mandato das urnas, estabilidade, unha senda económica que favoreza o crecemento e a creación de emprego e traballo para seguir trasladando os beneficios da recuperación ao conxunto da poboación. Por outra banda, o presidente da Xunta en funcións destacou o incremento da liña de axudas ata un total de 26 millóns de euros para mozos de entre 18 e 41 anos que queiran incorporarse á actividade agrogandeira. Hai máis mozas e mozos que nunca que están a solicitar a nosa axuda para incorporarse á actividade agraria. Este ano, 627 mozos e mozas cumpriron todos os requisitos. Isto significa máis do cuádruplo que no 2015. A tal efecto, reaccionamos incrementando en 8 millóns de euros esta liña de axudas que suporá un importe total, un investimento total de 26 millóns de euros. Ampliamos o orzamento porque consideramos que é estratégica para asegurar a remuda xeracional e a creación de emprego no rural, é dicir, o futuro. Estamos destinando o rural máis de 65 millóns de euros para incentivar e mobilizar persoas que volvan ao rural, que vivan do rural e que invistan no rural. Durante a rolda de prensa do Consello, Feijóo explicou que para acceder ás axudas os beneficiarios deben iniciar as actuacións do plan empresarial que presenten nos 9 meses posteriores a que se lles notifique a concesión e completalas nun prazo de 24 meses. O 60% da cantidade recibirá ao iniciar o plan e o 40% ao finalizalo. O presidente da Xunta en funcións precisou que existen 4 modalidades de incorporación á actividade agraria: a titularidade exclusiva, compartir a titularidade dunha explotación agraria prioritaria como situadas nunha zona de montaña, integración como socio nunha cooperativa ou titularidade compartida.